Bueno, rapazada, xa que dixemos que íbamos a facer o van tour, vamos a facer o van tour desta caravana que tuvemos de Travel Light Van e que, por certo, se vende. O sea que, mirade, ten lucecitas como cualquier coche, cuando le das aquí enciende un motor que te lleva, ¿eh? Pantalla Pioneer de, no sé, 7 pulgadas ou así, e todas as comodidades dun coche pois deste de 2 anos, incluso con aire acondicionado. Tedes aquí as catro plazas para comer, tedes esta mesiña, a ver, ¿eh? Tedes esta mesiña para comer catro personas, maravilla. Tedes aquí abaixo un convertidor de corriente para si queredes algo de máis potencia, que cargue máis rápido. Tedes aquí televisión, zona para guardar cousas, aquí tamén. Tedes aquí abaixo a nevera que, fijadevos, eh?, tanto abre por aquí como si estás fora, abre por aquí. Máis almacenamento, máis almacenamento, máis almacenamento, eh? Un baño co seu váter e coa súa ducha e a pileta, todo moi chuli. E despois tedes dúas camas. Neste caso nós, como íbamos a estar dúas personas na máis, pois pedimos que nos quitaran a de arriba. Pero vai coas dúas camas. E aquí, pois eso, máis almacenamento pa menaxe. Eh? Co típico botonciño campero que eu non sei por que non o poñen nas cociñas. A min encántame isto para abrir os caixóns, para que non se che saian. Tes aquí o que son os fornillos de gas e o lavaplatos. E debaixo da cama, que habría que ir por detrás, pero xa non vamos a ir, pois tedes máis almacenamento, tedes a zona da bombona e pouco máis. Así que, gracias a Travel Light Van pola experiencia, e se alguén quere este mismo coche, falade con eles, que o teñen á venta nun precio moi arreglado. E, xa che dixo, non se lle notan os 2 anos que ten. Ten sobre 70.000 kilómetros e agora vamos falar con Erea, a ver que nos conta da súa experiencia caravanera. Veña, xa cho dixen. Bueno, me tenéis pendiente venir a la caravana, xa cho dixen. Ahora vamos a hacer aquí en esto, porque, bueno, disfrutamos estes días deste coche, aparte lo tienen a la venta, el coche está que para encontrar algo, un signo de roce, flipas. 70.000 kilómetros más o menos. ¿Cuánto tiene? ¿2 años o así? Lo vendemos con 2 años, sí. 2 años. Ya estamos esperando a que venga el nuevo, a ver si compráis este. El coche maravilla. Después ya sacaremos unas fotos y esto. ¿Qué tal el mundo camper? Una revolución toda, ¿no? Una auténtica revolución. Ya desde hace años y cada vez va a más. Cuando empezábamos nosotros, a ver, había autocaravanas y campers, pero no era. Y mira que nosotros, a ver, empezamos hace 8 años o así a andar nosotros en nuestra autocaravana. Y ya había, pero Na Caravelle, na que era? Una LT. Eh? LT. A un LT, eh? Una LT, una LT viejita, súper bonita, completamente equipada, pero bueno, al final era viejita y había que estar invirtiéndole constantemente. Bueno, quen quere o tema retro e o tema ten que saber, mira, Hugo, que tiña unha caravana nova e volveu a, creo que é un LT, a del tamén, non? No. Non conoces a Hugo Pérez Sí, Cabaleiro? No, pero no, creo que es una Volkswagen. ¿O es una LT? Claro, Una a Volkswagen, Ah, bueno, pero sí, a velliña la aquela vieja. do techo de Sí, dous pero colores. creo que no es LT. Non sei. Creo que no. Es el Ah, pero LT a Volkswagen a grande aquela. Nosotros a A que é nuestra máis é la grande que a grande, Caravelle. sí, Ah, sí. eso é outro nivel xa. Sí, xa é sí. máis moderno. Pero bueno, Pero é o que bueno. che dixo. Si queres tema retro, tema vintage, hai que pagalo. Es non verdad. E mantelo. Entonces, claro, cada vez que salíamos de ruta. Acabamos no taller. Entonces decidimos que no podía ser. Entonces compramos una Weinsberg, que esa también esa era increíble. Tenía 2 años, la compramos también en una empresa de alquiler, porque las empresas de alquiler tienen todos los... Bueno, la que compramos nosotros y nosotros, doy crédito, todas las revisiones en las casas oficiales, al final sí, puede haber alguna rotura Pero o incluso accidente. Con garantía posteriori. Con Casi garantía. como si fora nova, non? Exacto. Me refiero á hora de quen a compra. Exacto, sí. Y la compramos eso, una empresa de alquiler y genial, y la disfrutamos un montón, hasta que después montamos E nuestra dixestes, empresa. va, pois ahora quero seguir tendo unha caravana, pero vou na alquilar pa pagala. Home, bueno, cando montas a empresa non podes usala. Tienen que estar, si eres empresa de alquiler, tienen que estar los vehículos puestos como vehículos sin conductor, matriculados como vehículos sin conductor. No, no pueden estar. Pois esta alguén a conduxo, eh? Sí, Sola ¿no? non foi. Ya era lo que faltaba, que se condujera sola. Bueno, a ver, metémola cando fomos ao mirador do Eume, metémola polo monte e coas rodeiras que había dos coches non facía falta tocarlle o volante, xa iba Iba o sola. volante solo. Pero porque va, isto non sube ali, non, oh, non sube ali nin de broma. Pero bueno, a verdad que é unha opción, eu sempre digo que depende o uso que vayas facer, pero nós, por exemplo, que íbamos a andar moi nun círculo non moi amplio, preferimos alugar en destino. Cando vas facer unha ruta, pois xa non, xa tes que alugala e facer a ruta con ela, pero eu creo que alugar en destino é moi boa opción porque ao final nos transportes vas nun coche máis pequeno, máis que consume menos, que pagas menos autopista e eu creo que é unha opción moi interesante para alugar autocaravanas ou campers. Sí, Que al tal a experiencia? Bueno, xa ahora tedes dúas caravanas, cada 2 anos entra unha nova, sale ahora esta, que quen diría que esta é unha caravana usada? Eu cambias a matrícula e xa véndenma está, como vendo nova, eh? Pois non, o vou pensar, Non, eh? porque de feito, fíjate que estaba falando co teu señor e o defecto de uso que eu lle encontrei non é defecto de uso, É xa de volveu fábrica. así de fábrica. Sí, porque de fábrica vienen con sus cosillas tamén, eh? Para lo que pagas por elas podían vir un poquiño mellor. Pero sí, no, a ver, al final las campers lo que te dan es libertad. Entonces, si quieres estar en contacto con la naturaleza, es un tipo diferente, una forma diferente de viajar, te tiene que gustar, evidentemente, no todo el mundo. Pero bueno, si te gusta un sitio, te quedas, no te gusta, te vas. Al final son mini casas, es que da igual que sea una autocaravana o una camper, tienes de todo dentro. A ver, eu que a comodidade que vexo é que si ti, por exemplo, que agora cada vez máis está o tema de non estar unha semana ou 15 días nun sitio, non? Sino que durante un viaxe dunha semana ou 10 días Sí, visitas varios. Vas a varios hoteles. Entón a min me dá moita pereza Eso sí. o de ter que andar, saca maleta, mete paleta. Eu de feito moitas veces deixo as maletas no coche, Se acabas antes. saco a roupa que vou poñer ao día seguinte, a levo a noite po hotel e ao día seguinte dúchome e poño a roupa nova e a Eso roupa está. sucia para o coche. Pero non saco a maleta do coche porque xa chego que che dá unha pereza pa un día, pa dous, andar maleta para arriba, maleta para baixo. Sí, y bueno, que a veces también estás en un sitio y te quieres quedar un poco más porque te gusta o estás cómodo. Y de la otra forma estás Si non como vas un cun poco planning estricto, sí, Exacto, claro. entonces de esa forma pues te puedes quedar más tiempo, que llueve, te buscas un sitio donde no llueva, es A otra forma de viajar, da choiva en igual, Galicia é unha maravilla. eso es verdad, es verdad, es verdad. Mira este fin de semana que fixo e nós pasámoslo Disfrutasteis igual. Hubo cousas que non pudemos facer, Bueno, evidentemente, hai que adaptarse. sempre, pero hai veces que hai un sol que rabea e tamén hai cousas que non Que non podes podes facer facer. porque rabea o sol e diste mimá, voume queimar, non? Pero bueno, moitas gracias. Nada, A verdad que bueno, xa conocemos este mundillo, xa temos na casa. Que pasa? Que claro, é diferente, é outro concepto, non? Pero este sendo máis reducido e sendo máis pois eso, todo cousa de acostumbrarse, pasa a ti que vou eu. Hai que adaptarse. Cuando vas Vente en pa cá que camper, ahora vou eu. Exacto, hai que adaptarse, ser Pero bueno, organizados. sí, organizándose todo vai ben. Esperamos a vosa visita. Oh, por Tedes a supuesto. vosa casa ali e o estudio esperando por vos, polos dous, que Gracias. esta vez o, Non se va a escaquear. Outro escaqueouse. Exacto. E bueno, que nos contedes un pouco o que vos facedes, porque ao fin e ao cabo vos non sodes simplemente pois unha empresa de aluguer que publicita os seus servicios, sino tamén tedes a vosa canle, Travel Life Van, que sempre o dixo mal. Pero está perfecto. Perfectísimo. E no que falades pois un pouco tamén como a nós, de sitios, de paisaxes que visitades, porque ao fin e ao cabo sodes viaxeiros. Exacto, nosotros siempre lo decimos, nosotros no vendemos las autocaravanas, vendemos experiencias. Entonces, al final, qué mejor manera que enseñar lugares y que puedas ir visitarlo con la camper, tanto gente que quiera alquilarla como gente que ya la tenga. Aparte que Entonces, al xa tes a experiencia, o teu conocimiento para decir: "Pois eu fun ali, maravilla, recoméndoche que fagas esto, que fagas aquelo". Asesorar a la gente, tenemos también algunas rutillas personalizadas, entonces, bueno, eso al final siempre se agradece. E aparte, bueno, ahora o cesto xa está quitado, sacamos algunha fotiño, pero ides ben acompañados de Barbantia. Hombre, Que non sei, siempre. non sei se se estará vendo ahora, pero bueno, hai aquí un Ambientador. ambientador de Barbantia. Silvia, por Dios, queremos verte nunha destas, porque a furgonetilla está ben, pero, hombre, dalle gasto aquí á xente. Tendrás un descuento, Silvia, por favor. Claro. E bueno, coas guías de 20 por 20 e outros produtos ricos que nos puxéchedes aí, maravilla. E as pastillas, Increíbles. moi ben, eh? Que también las vendemos. Moi ben, moi ben. Moi ben, moi ben. Sempre hai ese problema coas pastillas do poti. Hai que poñer cousa boa. E aparte, volvemos ao de antes, é alguén que as usa, non é alguén que só as vende, entonces non che vai vender algo que a eles non lle gusta. No, nosotros de hecho usábamos otra marca, las probamos, nos encantaron y ahora las ponemos nosotros y también las comercializamos, pero porque creemos que merece la pena Chao. el producto. De onde ven sendo o produto? Son de Italia. De Italia. Italia. Tamén donde veñen as furgos. Sí, Por cierto. sí, de Italia. Todo Por allí. cierto. Sí. Bueno, pois nada, aquí este xa cho dixen aquí así tal, ahora añadiremos a esta conversa un pouco un vídeo enseñando todo o que ten este bicho e nada, en canto lle vendemos? A ver, A ver, faille unha rebaixiña co precio Turbegal, no, aparte cho dixo, teñen que poñer almohadilla Turbegal para comprárbola e a un precio pero maravilla. A ver, está sobre 51.000, 50.800, pero siempre es E el negociable. Turbegal, a quen veña De Turbegal. coa recomendación Turbegal, en canto ya deixamos, a ver. Uf, tengo que hablarlo también con el Nada, con el nada, socio. que se amole, que estuvera. No, tengo que hablar con el socio, que es quien me lleva las ventas. Pero bueno, si quen a leva, leva a recomendación de Turbegal, vanlle facer un precio e vamos a ver o vídeo. O sea que, Vale, venga. vale, Bueno, un detallito. xa cho dixen, eh? Gracias.